The lazy ocean hugs the shore, overflows, sway. Outro día máis. Ese foi o derradeiro. Non creo que veña ninguén. Pois hai moita xente pola rúa, e os máis deles non son daqui. Non ian ser de aquí. E por que non? Os de aquí van a outros lados. Non van a ningures. Chegan á porta e marchan. Sí, pero non entra. Claro, escuchan ao cabrón do burgalés, fala que te falará, ollan as fotos e marchan. E que fará? Quen? Os que andan pola rúa. E que han facer? Camiñar, desplazarse, ir dun sitio a outro. Poida que non vayan a ningures. Poida. Teño a sensación de que vai a ocurrir algo. O que? Non sei, algo. Soñaría experta. E pensar que houve un tempo que isto se enchía de todo. Integral, Amarito. Integral. Que está a chover. Tú sabes o que quere dicir integral? Integral quere dicir completo. En pelota picada. En coiro. E desas cousas aquí non te engañan, Tú mira, mira que ser fiel. Mira, Marita, si é en pelota picada, é en pelota picada. Non te enredes, tío. Bueno, trolas para seguir, para... Amarita, atende, tío, que estás nervioso, vale? Mira, que xa estamos no carro, chaval, xa estamos no carro. Que vamos xa, estamos metidos en Europa, tío. Oye, que de onde se verá un pouquinho mellor. Quen sabe? Vámonos sentar. Estos templos da infamia ser son un misterio. Amarito, isto non é un templo, amigo. Isto é unha catedral, unha basílica. Será? Importa vos que fume. Faltaría máis, aquí fumamos todos. Non é o mesmo sentar aquí que ali. A xente cree que canto máis cerca te pons do escenario, mellor se ve. Pero non é así. Dende moi adiante, vese todo deforme. Unha tipa pequena pode parecer grandiosa. É grandiosa, interminable, inmensa. Non hai quen sirvos! Non bebe dese xeito, animal. É que morremos que ser. Non é unha morte moi recomendable. De onde saí? Levo tanto tempo aquí que xa me confundo cos mobles, cas paredes. Que quere? Eu unha auga fría. Que, se é posible, podelle poñer unha pedriña de xeo que así dese xeito o xeo vai enfriando o contido do vaso de forma gradual. Mira que eres paspa. Pero pide algo de alcohol, algo con grados, tú. Sí, pero estou un pouquiño do estómago. Con gas, sen gas, fría ou do tempo? Pero se é así, sen gas e fría. Así de 20. É vostede, señor? A min ponmo un licor. Licores hai moitos. É unha, non é adivinha. Pois un coñádese francés de importación. Marchando unha auga fría e un coñac francés de imitación pésima. Atendo unha cousa. Cando é o primeiro pase? Ás veces tarda máis e outras menos. Calquera entende iso. Oye, como te chamas? Podes chamarme Ágata. Pois atendo unha cousa. Ágata, súbete aquí e baila para nós mentras te ispes, Ágata. E da merda, pai focos. Non me poño en bolas nin para vos